que non se pode un enfriar. Atención, rapazas, xogadoras, xa temos os equipos clasificados para as semifinais deste primeiro torneo 3x3 Seijo Silvosa. A primeira das semifinais se enfrentará o Seijo Team versus o Recas e a segunda semifinal enfrontará o Terracha 2 versus o Seijo Team 2. Estamos pendentes dos resultados masculinos, que esta cousa xa lles avanzo moi, pero que moi asustada. We are built on love, built on talent, built on love for each other, acceptance. Give them love, give them love. Don't matter what you look like, don't matter what you believe, but just believe in love. I'm talking to Philly, I'm talking to London, I'm talking to DC, Aaron, Berlin. And we can always be together, we can always give love. And we want you in, as long as you bring the love. Temos por aquí unha das participantes do conxunto des Recas. Ai non que va, ai non que va. Como estamos? Que pasades a semifinal? Muy bien, muy bien. Esperabades este resultado? Yo con ganas de jamón estoy contenta. Bien, vale. Pois agardado era por aquí, porque vamos a sacar as boliñas para saber os turnos, vale, cos que xogar, ok? Los zapatos, Elsa, porfa. Elsa, porfa, los zapatos de la suerte, Elsa, que si no, nada. Agardade por aquí, vale? Moitísimas grazas, rapazas. We are free, we are love. We're big, we're small. We are a society, y'all. And we want you in. As long as you bring E xa temos os resultados dos equipos clasificados para semifinais. Sentímolo moito, a vida é así. Eu sei que había xente que agardaba estar nesas semis, pero non podemos facer nada tampouco os compañeros de profesión. Isto é o xogo, non somos os árbitros. A primeira semifinal enfrontará de Marcus e Cousins versus los Cuatro Mataos. E a segunda semifinal enfrontará a Pista Roja Old School versus Descolgados de Lara. Participantes, y debiendo por aquí, achegadevos a esta tarima. Imos sacar as bolas que nos dean os turnos de tiro para o concurso de super tiro Torre de Núñez.
Imos comezar. Pilar do Terrachaun. A pola boliña, veña, pola boliña, pola boliña. Vamos menear. Veña. Número 2. Marta, desrecas, sen os zapatos, ven ata descalza. Madre mía, que se fai por un xabón de Torre de Núñez. 11. Raquel, Seijo Team 1. Veña. Boliña, boliña, boliña. 3. Álvaro, de Marcus Cousins. ¿Dónde andas, Marcos? Veña. Dale ahí, dale ahí, dale ahí, dale ahí. 10. Número 10. Continuamos. Isabel, do Terrachados. Veña. Boliña, boliña. 4. Continuamos. Andrés, Descolgados del Aro. Venga por aquí, queremos seguir sabiendo números. 5. Sí, claro. Estamos haciendo motores por San Froilán. Martín, de Canastas en Progreso. Está o equipo de Canastas en Progreso, triste porque contaban estar nas semifinais. Non puido ser, pero veña, que vos levantes o xamón. 8. Sí. Quedade cas bolas porque despois igual nos liamos cos números, unha vez que estea desordenado xa recollemos, vale? Continuamos. Chus, do Seijo Team 2. Veña, Chus. Xa quedan poucas bolas, A que toque. 7. Continuamos. Fabio, dos 4 mataos. ¿Dónde estás, Fabio? Veña. Escolle turno. Bueno, escolle puchetón. 6. Veña, que xa nos vamos chegando ao final. Adrián, de Pista Roja Old School. Veña, veña, veña. 1. Os primeiros en inaugurar este concurso. E Leticia, do Seijo Team 3. Aquí Leticia xa hai pouco que escoller, O que quede. Veña, metemos a mao. O 9. Pois por esa orden nos imos ir colocando na segunda das canastas, vale, na pista do medio. E daremos comezo a ese concurso de Super Tiro Torre de Núñez. Váyanse organizando. Recordamos, mentres nos vades organizando, que os equipos clasificados para semifinais masculinas son de Marcos and Cousins e los 4 matados en la semifinal segunda, Pista Roja Old School versus Descolgados del Aro. En canto a categoría femenina, temos na primeira das semifinais a Esrecas versus Seijo Team, e na segunda semifinal, Terrachados versus Seijo Team 2.
Imos comezar este concurso Super Tiro Torre de Núñez. Está conmigo Fus, director da Fundación Breogán. Vamos recordar a mecánica. Veña, prestad atención que logo non queremos líos, Vale, hai unha primeira ronda donde todo o mundo pode facer o seu lanzamento, independientemente que se marque ou non. Vale, a partir de aí pasamos a segunda ronda. Os que desa primeira ronda marquen o seu Super Tiro Torre Núñez xa acceden á segunda. No caso de que fora un, xa temos gañador, non? Sí, e no caso de que sexa máis, pasaremos unha segunda ronda onde se van eliminando o primeiro que marque. Témolo claro, todos e todas. Témolo claro, ¿sí? Veña, comezamos. Vamos deixar libres, rapaces, por favor, esta canastra. Quen dá para o primeiro? Quen ten a bola número 1, por favor? Pois veña, por favor, estes xogadores pequenos que sei que están moi emocionados, vamos precisar que abandonedes a cancha, vale? Logo seguides, veña, veña, logo seguides, veña, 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 aí. Preparado para lanzar o xogador, se non me equivoco, ademais, do pista roja old school. Acabouse, vamos a hacer. Número 2. Veña, vamos a la Pilar, do Terrachaún. Case, que pena. Case, pero non puido ser. Continuamos, quenda número 3. Aí vai, colleu carrerilla e non puido ser tampouco. Continuamos, número 4, por favor, preparado, preparada para lanzar. Bella se prepara, lanza. ¡Uy! ¡Case! Número 5. Vaya, outro número que se queda sen premio. Continuamos con número 6. Intentamos atinar, tampouco. Número 7, por favor, preparado para lanzar. Non te escoitei. Concentración, apoio dentro do graderío e tampouco puido ser. Continuamos con esas canastas en progreso. Veña Martín. Dixo xa pinchado así, porque total. Dalle, case non foi o aro. Vamos ter que repetir, me parece a min, como sigamos así. Continuamos. Non quedouse corta, Leticia. Seguinte en tirar. Vámonos preparando. Oye, carrerilla, salta. ¡Ay! ¡Casi! Tenemos que seguir, ¿no? Venga, nos rematamos a primera vuelta, si no me equivoco. ¿A quién le toca? Rapaces, rapazas, yo creo que hay recas, ¿no? Debe que tocar ahora. Ahí estamos, veña. Derradeira, ¿no? Vamos, será esta. ¡Ay! Case. Pois por agora na primeira ronda ninguén se vai llevar este xamón Torre de Núñez. Volvemos a empezar. Número 1, vamos. Será desta y case, pero tampouco. Bola número 2, a ver si afinamos o tiro, porque si non vamos a tirar aquí ata mañá, Vamos a lo. Veña, ¡uy! O aro, número 3. A ver si nos fuimos achegando. ¡Dentro! Por aquí por agradecer que para sorpresa de ninguén es que sabemos que es muy complicado vencerlas. Sabémoslo. Raquel, 2-6, Jotín, 1. Un aplauso para ella, que voy a primero meter. Continuamos, número 4. Nada, váysenos largo. Número 5. Será de esta tampouco, un pouquinho desviado ese tiro. Veña Fabio, en representación dos 4 mataos. A ver qué pasa, parece que vai ben, ollo o aro. Continuamos, máis oportunidades polo de agora. Seijo Timún, Raquel sería gañadora, case. A ver se alguén a pon en apuros, a ver se alguén se aproxima.
Veña seguinte, diríxese, lanza e cuidado que casi entra. Pero non. Obrigatorio que todos se Seguimos avanzando. Haberá ou non haberá rival para Raquel, lo sei, Jotimu. Sí ou non? A ver, este cuidado que vai moi ben. Sí. Segunda canastra, segunda rapaza. Que empieza este super tiro. Este tiro iba demasiado fuerte, iba demasiado largo. Pasámonos de revoluciones. Veña, derradeira oportunidade para esta quenda. Dende as recas, prepárase, lanza e non desvíase o tiro. Veña, vamos a por esa terceira ronda a ver quen mete. Será Raquel? Non? Cuidado, quedou fora. Nova oportunidade para poder levar ese jamón Torre de Núñez. Non, pois tampouco, pois seguimos. Pois tampouco quere entrar, vai estar complicado hoxe, Leticia ou Raquel, Leticia tampouco foi desta vez. Veña, que seguimos. Veña, hasta que alguén entre, hasta que alguén meta. Raquel, prepárase Raquel. Como estás aí, Jotín? Madre mía. Raquel non, tampouco foi desta. Vamos. Uy, va. Pero tampouco conseguimos. Raquel que non consigue atinar no aro como fixo da segunda vez. A ver se Leticia, concéntrase Leticia. Vamos Leticia, salta, tira e dentro! Gañadora do concurso de super tiro Torre de Núñez. Leticia, que saúda aos seus compañeiros, compañeiras. Eu creo que estas rapazas fan adestramento precisamente para poder gañar nestes encontros. Que me queres ti? A ver, que me queres ti? Ai, vienes aquí a falar, e logo que? Lo ha ganado mi madre. Oh! A ver, Leticia, unhas palabras. Que tal? Como foi esta competición? Que calado. Super tiro, que do metro outra non a ganaste. Estamos nas semis, pero... Pois mira, isto é para filmar porque sempre gana Raquel. De todos os xeitos, o xamón é para todo o equipo igualmente. Aplauso, Houve por aquí unha persoa que dixo, ups. Que pasou? A ver. Gañou miña mai, Si ou non? Yes. Bueno, a disfrutalo. Dime por aí as recas que cargan elas o xamón, dixeron. Nudo, sí. Fiámonos. Enseguida lle me tendente. Rapaces, iremos preparando. Vamos dar comezo ás primeiras das semifinais deste torneo 3x3 Seijo Silvosa.
Por favor, rapazas, rapaces, que xa vos dixemos antes que comezan as semifinais. Veña, que pasa, que non a queredes xogar? Eu sei que queríades ese Xamón Torre de Núñez, pero que lle vamos facer? Levou no equipo Cris Seijo. Es Recas e Seijo Team, por favor, vanse disputar esa primeira semifinal na pista 1. Terracha 2, Seijo Team 2, por favor, diríxanse a pista 3 para disputar estas semifinais. Queremos saber quen vai directa á final deste primeiro torneo 3x3. Seijo Silvosa. No se acordará mucho de ella porque no iba lo dije yo una vez. ¿Qué carayos? El jamón. Y digo, no sé, me dijo Sara que me fiara y yo me fié. ¿Tú me lo metes por él? Ah, no, que tienes ahí, hermano. Bueno, entonces vienes a casa a tomar un bocata de jamón, ¿no? Ay. No lo descartes. A ver, no tenemos prisa, porque esto es online. Bueno, ahora un minuto te lo dejo aquí. O sea, Edgar y Paco se pusieron allí para estar juntos y os dejamos aquí este sitio para ti, para los entrevistados. Vale, venga, Pero sí. tú, si tú tiras con el micro y tal, todo va al streaming. Que hablemos cuando justo empiecen ya los partidos.
A ver, cuando hables van a bajar la música, los Paco por un lado y tú por el otro, venga. Bueno, xa estamos todos aquí nesta mesa, nesta plataforma que están vendo o final das canchas, bueno, o principio, en función de que lado estean a mirar, diante desta pantalla onde xa se está retransmitindo en directo estas dúas semifinais de xeito paralelo da categoría feminina para saber quenes serán as protagonistas da final deste primeiro torneo 3x3 Seijo Silvosa. Estamos saindo xa en directo pola nosa canle de YouTube, pola páxina web de radiolugo.gal. Ali teñen o enlace directo para estar vendo este encontro. Un encontro que estará ademais narrado polas voces da radio, polas voces do deporte celeste, por estas gorxas que están tan pensadas as retransmisións da nosa casa do Río Breogán, ese obreo nacer. Edgar Paz, Paco Basanta, que tal, como estamos? Hola, bons días. Hola, bons días. Bueno, un día diferente, non, Paco? Unhos partidos diferentes, Bueno, sí, a verdade é que penso que tanto Edgar como eu nos imos estrenar nesto do 3x3, pero, bueno, o importante é o motivo polo que estamos aquí, non? Foi unha mañá espléndida de recordos nosos compañeiros e eu estou seguro que tanto Pepe Seijo como Arcadio, bueno, pues celebrarían unha xornada como esta. Edgar Paz, vamos a ver. Ti que quizáis sexas a persoa máis técnica, máis correcta, que máis polo miúdo controla o reglamento durante as retransmisións. Máis correcta non. Ti tes algunha idea das normas do 3x3? Porque me explicou Paco un pouco. Non son Sí, que xa estaba antes aí moi vendo habitual como- do 3x3, pero como falaban. prometo mellorar. Prometes mellorar, non? Prometo Prometes mellorar. Paco, vamos a facer un repaso un pouco que ven sendo o 3x3, a dinámica do 3x3. Muda, non? Con respecto, pues, a un partido de básquet habitual. Home, sí, para empezar, porque hai unha canasta e tres xogadores por bastante equipo. menos, non? Claro. Eso xa para empezar. Pero, bueno, así a grandes rasgos, as canastas, digamos, normais vai en un punto, as canastas de fora da liña son 2 puntos. Non hai faltas individuais, é dicir, agás no caso de dúas antideportivas que entón si se expulsa o xogador. As faltas son grupais, é dicir, un equipo que chega a 7 faltas, a partir de aí o rival, cada falta terá 2 tiros libres e se chegan a 10 faltas serán 2 tiros libres e saque. Básicamente creo que son así as normas máis diferenciais con respecto ao básquet habitual. Bueno, temos nesta mesa, como podedes estar vendo, o capitán do Río Breogán, Eric Quintela. Que tal, Eric, como estás? Moi ben, disfrutando aquí tamén un pouquiño desta mañá. Bueno, moitísimas grazas por acompañarnos, porque ademais tamén vides de adestrar. Quero dicir, estamos che metendo aquí día tras día os da cadena Ser nun lío diferente, non? Bueno, mentras seña por estas cousas, faguas encantadas, así que moi ilusionado con isto tamén. Comentaba Paco Basando un pouco as diferencias, no, do 3x3 versus pois o básquet máis habitual que estamos acostumbrados a ver, ademais dentro deste pabillón. Tiras moito do 3x3?
Era moito do 3x3. Teño xogados moitos por toda Galicia, pero bueno, dende fai uns anos tamén que o verán uso máis para adestrar e manterme ben máis que para ir a xogar os torneos. Bueno, hai que ter moito cuidado cos 3x3, porque aquí a xente ven moi en serio, e digo, aquí tenche que rifar as lesións, Xógase duro, ademais vexo por aí algún xogador que me ten dado a min algunha tamén nesos torneos. Están xogando de xeito moi competitivo. Paco, ti que levas aquí toda a mañá, como definirías o ritmo de xogo que se está a ver dende as 10 da mañá, madrugadores ademais, dende que se deu o estaletazo de saída a este torneo? Todos os partidos competidos, moitísima competitividade, como ti decías, por parte de todos. Bueno, cosa que me parece normal, a inmensa maioría xogaron o básquet, son deportistas e, polo tanto, ese gen competitivo non se perde, non? Entón, dá igual a idade que teñas, podes empezar con toda a tranquilidade do mundo que cando van 30 segundos xa queres gañar, non? Entonces, bueno, pues eu creo que todos os equipos pois o fixeron o mellor posible, penso que con un moi bon nivel, por certo, e imos ver a quen se leva o triunfo final. Bueno, aquí de feito neste primeiro marcador que podemos ver por proximidade á mesa xa estamos vendo un 13-4, o sea que estamos vendo unha distancia un pouco complicada de remontar, non, Eric? Sí, pero bueno, 3x3, como ben dicíades, é un pouco diferente, como moito máis dinámico, así que bueno, é máis remontable estas diferencias no 3x3 que igual no 5x5. Edgar, estamos, como dicíamos, vendo retransmisión en directo xa dende a nosa páxina web de radiolugo.gal estas semifinais femininas. Como estás vendo ti o ritmo? Pois a verdade é que moi dinámico, como dice Eric, a final xogo sen parar, reloxo corrido, moitos tiros, moito movimento, pouco espacio, co cal fai desa dinámica algo moito máis importante, e creo, Sara, que rematou unha de semifinais. Efectivamente, aquí se xogaba nesta primeira pista con un 16-6, o sea, resultado máis que considerable, Teño que dicir, creo que son as Recas as vencedoras, se non me equivoco, non o sei, creo que sí. Recas, ou Seijo Team, a ver, vamos a mirar aquí, porque como tampouco teño moi claro quen estaba xogando, pois como a local e como a visitante. Seijo Team, creo. A quen te estás vendo as caras máis felices, o Seijo Team, non? Seijo Team, que? Contentas ou non contentas? A ver, estamos... contentas, porque con este 16-6 cólanse directamente na final, como dicíamos, na final feminina deste primeiro torneo 3x3. Seijo, Silvosa, bueno, pelexaron ou non, polo menos as Recas, Eric? Pois sí, a verdad, porque, bueno, enfrente tiñan un equipo de xogadoras profesionais, non só de xogadoras, xogadoras profesionais, así que, bueno. Bueno, a gañadora precisamente o Xamón. Sí, que eu empecé a estar enfadado de que Raquel tamén se leve os xamos, así que menos mal que hai outro por aí. Teño que dicir unha cousa, Paco, porque moitas veces cando falamos de deporte, cando falamos tamén de inclusividade, falamos tamén de deporte, de básquet feminino, bueno, sempre existe como esa tendencia, non, todavía na sociedade actual a pensar, bueno, pois que as mulleres que xogamos, vamos a decirlo claro, peor, non? O baloncesto que os homes, que é menos atractivo. O xéneronos unha lección porque o supertiro estivo, vamos, dominado por dúas mulleres, Un matiz, eu non creo que as mulleres xoguen peor. Non, eu creo que eso é mentira, pero sí que creo que efectivamente é distinto. Falamos un baloncesto masculino que é obviamente moito máis físico, que moita máis potencia, moito máis explosivo, eso é indudable, non? Pero o baloncesto femenino a nivel técnico, que mismo acabas de decir ahora, non? O tema, por exemplo, do lanzamento e tal, bueno, pues se pode ver xogadoras e equipos de moitísimo nivel, non? Creo que xa vai sendo hora, non, de desterrar un pouco esa mentalidade de baixar a ver o básquet de tíos sí ou de tías non. É distinto, xa digo, porque tamén é distinto o físico, non? Pero a nivel de baloncesto, se falamos de situacións tácticas, situacións técnicas e tal, bueno, pois se me apuras, hasta che diría que o baloncesto femenino é máis táctico co que pode ser o masculino, non? É menos, tende menos a romper as normas de xogo, non? Eu fui un adestrador tamén de baloncesto femenino,
A verdade é que, bueno, pois eso así é unha diferencia, pero insisto, pode gustar máis, pode ser máis atractivo, atraer máis público o baloncesto masculino por todo o que decía, pero non necesariamente é peor baloncesto. Completamente de acordo, completamente de acordo. Rematou a segunda das semifinais femininas, vencen. Ademais, vence tamén considerablemente. Temos que dicir que se cola directamente na final o Seijo Team 2 por 3-6. Así que tenemos unha final, Edgar, femenina. A ver como se levan dentro do propio equipo, porque é Seijo Team versus Seijo Team 2. Aquí esa amistade me parece a mí que van a quedar a un lado. Sí, solo para compartir o xamón despois de rematar, pero o xamón envenenado, Seguro que queren gañar aínda moito máis, claro. Eric, isto da rivalidade, a ver como se xestiona, porque claro, aquí falaban de que vamos compartir o xamón, somos todos un mesmo equipo, pim, pim, pam, pam, pero agora hai que pelexar polo trofeo, que por certo, que che parece o tes aí diante, esa pelota de básquet, micro, cascos, só hai un, Xa tiven a sorte de velo onte, e a verdade é que me gusta moito, como ben dicía Fuso, artesán 3D que o fixo, traballa moi ben e fai unhas cousas moi chulas, a verdade é que o trofeo está chulísimo. Atopámonos agora xa que as dúas canchas tamén ocupadas, están quecendo motores os 4 equipos masculinos que se teñen colado xa na final deste 3x3, este torneo 3x3 Seijo Silvosa. Na pista número 1 teremos a primeira das semifinais que enfronta a de Marcus and Cousins versus los 4 Mataos. E na semifinal número 2, na pista número 3, teremos a pista roja Old School versus Descolgados del Aro. Cuidado con pista roja, Eric, ti eres moito da pista roja? Ou xa fuche máis do que eres? Fun máis do que era, pero sigo sendo moito porque ainda que non vou casi nada, sí que teño aí a grandes amigos e creo que podemos dicir que a pista roja marca un punto moi grande do que é o básquet en Lugo. Edgar, aproveitando que estás aquí connosco e aproveitando tamén que estamos neste intres de quecemento, por favor, que entade ben, que cede ben os músculos, que non queremos lesións nestas semifinais. Quería falar contigo un pouco da figura de Arcadio Silvosa, porque nos contaba Paco Basanta que precisamente en eses foros ACB, xa dicía, hai moitos anos, atopamos opinando a xente como Edgar Paz, que o truxemos por primeira vez esta emisora despois deses comentarios que poñían neses foros, e que agora o temos como unha voz de referencia non nestas ondas. Como recordas eses tempos? Choveu moito, falamos posiblemente do ano 99. Medrouche moito o pelo e a barba, Sí, bueno, o pelo xa estaba aí, a barba un pouco máis. Pero sí, fai 25 anos aproximadamente daquelo. Lembro, pois, con moito cariño, porque ao final Arcadio e Paco abriron unha xanela, unha fiestra, pois, a unha opinión que simplemente dábamos a modo de hobby. Eso pouco a pouco foi evolucionando. Lembro retransmisións con Arcadio, coincidín menos, pero sí con el en estudio facendo as con Paco, onde prácticamente non me avisaban de que tiña que retransmitir os partidos. Así empecé con Paco, foi a miña primeira vez de sorpresa. Esta cousa foi medrando, coñecín a moita máis xente como a vos, encantado, e hoxe, pois, o recordo tamén vai un pouco nese camiño de empezar con eles, sobre todo. Vamos, que lle filleche a 13-14, di Edgar, para empezar a retransmitir os partidos, Paco. Que o liache, pero de mala manera, Joder. Leveino a Málaga, a ver si pensaba que o levaba para comer. Para tomar uns espetos ali na praia, oiche. Non lle dice tal, pero veo comigo a Málaga. É dicir, non é que fora moita sorpresa, non? O que pensabas que ibas? A ver o partido contigo. A ver o partido, non ves? Pero vamos a ver, eu pregunto, eso non foi verdad? Non bichedes o partido xuntos? Sí, ca mítica canasta de Ostojic, ademais. Claro, que máis queres? Sí, unha que daba un segundo, o Brogan fixo un ataque de 4-5 e valeu a canasta. Bueno, xa temos en marcha os partidos a semifinais masculinas. Está claro que todos se queren facer un oco nesa final que se retransmitirá en directo, como dicíamos, con dúas grandes voces. Ahora xa, sen sorpresa ninguna, Edgar Paz e Paco Basanta.
Na pista número 1 xa están xogando de Marcus Cousins versus los 4 mataos. Agora mesmo temos no marcador un 2-0. Na terceira das pistas, isto temos lo que sentir, pero como non temos visión láser, non chegamos precisamente ata ali. Non sei de momento como vai o marcador, pero xa comezou ese encontro entre o Pista Roja Old School e o Descolgados do Aro. Eric, estábamos falando aquí un pouco da radio, da maxia da radio, dos referentes un pouco radiofónicos aquí tamén da nosa cidade. Tiras moito de seguir os deportes pola radio? Pois mira, hai de dicir que esa canasta da que falaban agora de Ostojic en Málaga, eu escoiteina pola radio, que estaba co meu pai, estaba facendo a cena na cociña e eu escoitei esa canasta pola radio, así que sí, teño moitos recordos, sobre todo do Breo, de salir do Pazo e ir escoitando resumos do partido e bueno, os meus maiores recordos da radio son casi todos do Breo. Supoño que isto cambiará tamén cando un se converte en xogador profesional, non? Porque pasas a ser un gran ouvinte do deporte radiofónico e cando eres un xogador profesional e sabes que un partido igual non sei ben, dices apaga a radio, ponme aí os 40 principales, non? E non quero escoitar moito o que van dicir hoxe. A verdade é que sí, realmente agora programas deportivos non escoito nada porque, bueno, intento desconectar de todo todo o que é externo. Intento centrarme solo no que hai dentro porque, bueno, a visión de túnel a veces sí que axuda e eu creo que neste caso axuda. Bueno, xa temos en marcha, como dicíamos, estes partidos, Paco, así de primeiras, aquí nesta primeira cancha que temos xogando a de Marcus Cousins e los 4 mataos, que pinta se está tendo? Avísame, hijo puta. Bueno, pues... 6-0, le vamos xa. Sí, bueno, podo decir que van cumplindo esos pronósticos, ¿no? Parece, pero... Bueno, ainda queda partido, pero bueno, la verdad es que está sendo bastante competido, que ese 6-0 pues, é unha ventaxa importante. Na última das pistas que nos acaban de chivar aí o resultado, como dicíamos, como estamos ubicados precisamente ao final destas dúas canchas, está xogando de xeito simultáneo, pois imos con un chisquiño de retraso. Temos ali, Edgar, agora mesmo un 3-0 a favor do Pista Roja Old School. E que a Pista Roja marca moito, Edgar. Sí, xa o decía Eric, todos temos algunha imaxe de xogadores do Breo pasando por ali, xogando, como o caso de Eric. E de Unicaja tamén. Tamén, entonces, bueno, supoño que poden ter un certo cartel de favoritos. Por certo, que non sei se anda por aí o meu compañeiro Alex Gato. Alex, estás por aquí e te podes achegar un segundiño á mesa, agradecíacho, porque acabo de decatar que hoxe é un bon día para comentar que en Ser Deportivos Lugo acabamos de arrancar unha liga en Supermanager. O sea, Paco, vas ter que descargarte xa a aplicación, vas ter que facer un perfil, sí, vas ter que facer. Non penso. Sí, te lo que facer, sí. Está no contrato, Sí? Sí, está no contrato. Se está no contrato, non queda máis remedio, pero levo anos evitando participar en Manager. No periódico tengo un compañeiro que é un absoluto loco deste tipo de ligas, insísteme ano tras ano e non o conseguiu, vai a ser difícil que eu entre en eso. Aquí temos a Alex Gato que nos vai poder dar máis detalles desta nova iniciativa que sacamos adiante en Ser Deportivos Lugo. Xa saben que é o único programa diario de deporte local, somos a única emisora que fai ese seguimento diario de información deportiva e que este ano queremos, esta temporada queríamos, Alex, involucrarse todavía que había un poquinho máis os afeccionados. Claro, porque é unha forma de competir entre nós, tamén de crear comunidade na contorna do programa. E teño que decir que Paco Basanta non quería xogar isto do Supermanager, pero esta mañá o primeiro que fixo nada máis chegou, así, cando tuvo oportunidade, foi dicirme: a ver, como vai iso do Supermanager? Uy, Paco, que te hemos pillado, Paco, hemos pillado con las manos en la masa. A ver, hai que el WhatsApp. Pois non vai a ser que haxa algo que non sella correcto, pois máis ou menos pois para ver que todo vai ben, non? Claro, que tú o que non sabes é que igual negociamos un premio por final de temporada. Entonces tú, como xa estás escoitando cousas, estás aí argallando, non? Non vai a ser. Vamos negociar hoxe un jamón con Torre de Núñez, a ver se están de oferta hoxe. Un menú completo, A ver, Edgar, ti que eres de Supermanager ou non? Nada, non son nada de Supermanager. Non xogo, non sei, pode facer 15 anos que non xogo a ningún tipo de liga. Teño amigos e compañeros que sí que están neso, pero teño moi pouca constancia. Na xornada 3 xa deixo de facer cambios. Non valgo. Eric, ti que? Eu é que teño un problema, porque... Canta claro, Claro, eu se xogo cos meus amigos a Supermanager, non teño nada que ganar, porque se ganas, claro, tens que ganar. Pero é que se perdes é un fracaso total. Entonces,
Se non hai premio non se pode Eu xogar. entendo que dende a tua posición é complicado, non? Porque Claro. dices tú, vou fichar xogadores de outros equipos. A ver, está feo. Claro, Queda xoga feo. este contra nós, vou non fichar. É que Claro, non se pode. Exacto. Eu teño que dicir que na vida xoguei na Supermanager. Jamás. E xa teño perfil creado, xa escollín equipo de referencia Río Breogán, xa lle puxen nome ao meu equipo. Que participas tamén, ao escoller de equipo de referencia o Río Breogán, participas tamén na Liga Oficial do Río Breogán, o sea que, bueno. Vou dar a campanada, Eu só quero dicir que me parece mal que dúas referencias do baloncesto como Paco e Edgar non teñan xa un equipo feito na Liga do Supermanager do Ser Deportivos. Pero tamén vou dicir unha cousa, vos podedes non xogar, pero podedesme responder os WhatsApps, non? Digo, os domingos cando vos escriba e tal, ou os viernes. Bueno, Digo, eso sí, sí, sin problema. Sin non, problema. Edgar. Sí, Claro, sí, porque eu sei que ademais Paco e Edgar están pendentes de absolutamente todo o que sucede. Bueno, vamos a ir actualizando marcadores. Temos agora mesmo na pista número 3 disputando o seu encontro entre o Pista Roja, Old School e os Descolgados del Aro. 6-3. Pista Roja está marcando ritmo, como dicíamos, en esta primeira pista, nesta primeira pistiña que temos aquí ao lado desta mesa de retransmisións. Creo que xa rematou o partido. Sí. Creo que xa temos finalista. Non podo ver dende aquí ben porque temos as cacharriñas un pouco levantadas. 15-1, Ahora sí, creo, 15-1. Noraboa a de Marcus and Cousins porque son os primeiros finalistas da categoría masculina neste torneo 3x3. Seijo Silvosa. Paco, que che parecía? Tiveche razón. Arramplaron. Sí, Pasaron por diante. eran Como un rodillo. favoritos nesta semifinal, cumplíronse os pronósticos. Bueno, especialmente feliz porque xa era que va a acertar en algún Que se ve tan mal pronóstico. na pantalla. 6-3 temos na outra das canchas. Todavía hai tempo para intentar remontalo. Pero ten toda a pinta de que a final se está poñendo cara de Marcus and Cousins e pista roja, non, Edgar? Pode ser, deberían ser favoritos, pero ese 6-3, como dicía Eric, neste formato pode virar. É unha canastra pouco máis de 2 puntos e volta a estar igualado o partido, veremos que sucede. Ademais, estamos vendo que os Descolgados del Aro que visten a camisola de cor amarelo non se veñen abaixo. De feito, creo que o seu capitán estaba aí aplaudindo, pedíndolles aí que non se renderan, aínda que acaba de anotar de novo ca camisola roja, pista roja, Old School. En fin, Paco, tes algún truco precisamente para poder identificar os xogadores que se van medir e as xogadoras nas finais? Porque en breve empezades a traballar, Isto é todo... Bueno, Jauja. algún o coñezco, a outros non, pero pasáronos aquí os dorsais, espero que estén ben para non meter moito a pata. Bueno. Estás confiando moito, Bueno, é o que hai. Eu recordo que cando comezábamos a facer as retransmisións, Paco Basanta sempre viña cos deberes feitos, traíanos ademais follas de Excel, con anotacións, observacións, apuntábamos as zapatillas de que cor eran, algún tipo de peinado, por exemplo, que hai peinados de todo tipo para distinguir os xogadores que dende ali arriba é máis complicado. Aquí vas a aplicar algún destes trucos ou non, Paco? No, a Vas ver, ir a cara a perro cos dorsais. é que tampouco eran trucos, non? É dicir, Era apañalas como podíamos. sempre o dicen, non só nesto, sino en todas as retransmisións ou cando hai que intentar facela sempre ca maior seriedade posible e o maior respeto posible, non? Creo que o feito de preparar as retransmisións, de tener a máxima información posible antes de facelas, pois é bon para o que escoita, para o que narra e, desde logo, representa tamén bueno, pois o respeto, como digo, que hai que ter os profesionais que son os que están aí. Acaba de vir Fus, xa sabedes, o director da Fundación do Río Breogán, a recordarme, Sara, que creo que moitos deles e moitas delas nos enteraron que dentro desa tote bag tan chula, que ademais leva o nome dos patrocinadores deste encontro, agradecer de novo a vicepresidencia da Deputación de Lugo, o Concello de Lugo, a Fundación Breogán, tamén a Torre de Núñez, tamén a Río de Galicia, precisamente. A parte de Optipros, a parte de camisola, hai unha entrada por encontro de mañá. Eric, 12:30 da mañá, non? Aquí no Pazo. 12:30 da mañá, temos a Burgos aquí adestrando para empezar ben para finalizar ben a pretempada e entrar ben na tempada. Agora mesmo, disputándose precisamente na terceira das pistas,
O encontro entre o Pista Roja Old School Descolgados del Aro ten que quedar xa moi pouquiño tempo. Estáme o noso compañeiro Lolo Bello facendo indicacións dos puntos que se levan. Eu teño un pouco perdida a conta, pero os emisarios especiais que temos por ali nos din que 10-6. É dicir, xa sabedes ademais que aquí os ritmos, os números cambian moi rápido, son outros ritmos de xogo, son outros. Pero parece que os Pista Roja Old School estánse impoñendo claramente nesa terceira pista. Paco, xa temos ademais quecendo as rapazas, recordemos Seijo Team e Seijo Team 2, que hoxe as amistades me parece a min que van quedar no vestiario, xa quecendo nesta primeira pista. Se tiveras que casarte cun dos equipos, que dirías, Paco? Seijo Team ou Seijo Team 2? Me vas facer quedar mal con algunha delas. Sí, bueno, o que hai que mollarse. Coñezco, non? É o que nos pasa aos xornalistas deportivos, que sempre quedamos mal con algún. Sí, pero bueno, cando coñeces de un lado e non coñeces do outro, pois importa un pouco menos, non? Pero cando son os dous, pero bueno, si hai que mollar, si monos mollar, eu creo que Seijo Team vai a ser claramente favorito. Arantxa Novo, Raquel Asensio. Teño que decir que Raquel Asensio comentaba antes con Eric Quintela, é unha das xogadoras e incluso xogadores con millor muñeca que eu coñecín. É espectacular a capacidade que ten esta xogadora para o lanzamento exterior. Recordo, obviamente, cando xogaba no Ensino, e ademais creo que un dos últimos partidos que lle vin a Raquel Asensio, pois creo lembrar que acabou con 8 ou 9 triplas. Carai. Sí. Está sentindo, así que seguro que levou a conta, está ben. E ascendendo. A Liga Femenina. Realmente espectacular. Entonces, que queres que che diga? Para mí teñen que ser favoritas. Bueno, xa temos agora sí a final rematada entre o Pista Roja Old School e Descolgados del Aro, semifinal, perdón, e se cola directamente na final ese Pista Roja Old School por 10-6. Impuxéronse claramente. Así que nada, en canto finalice o partido que comezará agora para saber quenes serán as rapazas gañadoras deste primeiro 3x3, Seijo Silvosa, como dicíamos, enfrentarán o Seijo Team e o Seijo Team 2. Atoparemos a segunda das finais de hoxe, a masculina, onde se medirán quizáis os dous equipos favoritos de hoxe, de Marcus and Cousins versus Pista Roja Old School. Paco, Edgar, vai comezar xa a final? Deixo vos a vos, sodes os encargados desta retransmisión que, como dicíamos, vaise poder seguir, estáse seguindo agora mesmo en directo, en streaming, dende a nosa páxina web, radiolugo.gal. Paco Basanta xa escolleu as súas favoritas. Edgar Paz. Eu debería concordar, pero non. para que vayamos cada un con diferentes equipos, eu vou me quedar con Seijo Team 2, que seguro que pode dar a sorpresa. Eric Quintela, para desempatar. Claro, que como dicía Paco, eu donde vexo xogar a Raquel Asensio enfádame porque faino todo tan fácil que bueno, eu vou votar por elas porque, claro, é sempre unha garantía de éxito dela no equipo. Eu teño que dicir que se está aumentando a presión na xogadora. Quero dicir, eu creo que isto está sendo todo unha estrategia para que gañe o Seijo Team 2, para que se confíe Raquel Asensio, e que tropece en canto a tino e dean a sorpresa as rapazas do Seijo Team 2 que visten a camisola verde. Ca camisola azul o Cris Seijo Team, cando digan os árbitros, cando estea preparada a mesa, cando estea preparada a árbitro que vai pitar esta final, comezamos este encontro. Así que vos mandades hoxe, nos estamos aquí dende Radio Lugo Cadena Ser seguindo en directo este encontro, como dicíamos, un encontro moi especial, o que queremos agradecer aos nosos colaboradores, a Vicepresidencia da Deputación de Lugo, o Concello de Lugo e, por suposto, tamén a organización da Fundación do Río Breogán. Quende agora para as fotos, agora todas son amigas, veremos que o que pasa en canto sone ese pi inicial que nos dea comezo a final feminina deste torneo. Agora mesmo están quecendo motores, están tanteándose unhas a outras. Veremos se as amistades quedan convertidas en enemistades cando remate este encontro. Vamos a darle un poco de... Dile a Eric que se meta también. Todo lo que es un trofeo no es feo. ¿Eh? Lo puedes poner en algún lado. ¿Eh? Lo puedes poner en algún lado. Sí, joder, tacho.
Dile a Eric que se meta a darle paso de vez en cuando. A que metieron el marrón de estar ahí. Estos son 4 de 3 que necesitan. No, no te extraño. Preparado xa para comezar este encontro que enfrentarán a final feminina deste primeiro torneo 3x3 Seijo Silvosa, a Cris Seijo Team e a Cris Bueno, pues vai a dar comezo xa gran final, primeiro lanzamento, primeira canasta, 2 puntos para Arantxa Novo. Edgar, non se podía empezar millor para o equipo de Seijo Team. No, además amosando que o nivel sigue aí, sen gastar un bote, sen gastar un pase, primeira canastra. Bueno, pues volve a xugar Seijo Team despois do erro do Seijo Team 2. O balón para Asensio, lanza, erra, e o rebote de novo para o equipo do Sergio Team 2 que intenta empatar cun lanzamento tripla que non vai a entrar, o balón pérdese por a liña de fondo, sacará de novo Seijo Team por mediación de Arantxa Novo. Bueno, buscando ahora a penetración, o balón que chega a Asensio, gaña en liña de fondo, aro pasado, bonita canastra. Sí, moi ben, pasando o balón, compartindo, o corte gañando a espalda, liña de fondo. Seguro que Eric está tomando tamén notas. Bueno, pues 5-0, bo inicio, Eric, por parte do equipo do Seijo Team, o meu favorito para esta final. Pues sí, a verdad que, bueno, como decimos, esto puede cambiar muy rápido porque al final 14 segundos de posesión que pasan voando, pueden un par de triplas darlle a volta ao encontro, pero bueno, por ahora están marcando o ritmo Seijo Team 1. Bueno, pues xogando Seijo Team 2, o lanzamento que non anota Chus Fernández, volverá a xogar, polo tanto, ao equipo que vai por diante no marcador. Asensio, bueno, pois o normal, non? Sí, dúas triplas frontais teñen tanto Raquel Asensio como Arantxa Novo marcado ese lugar na pista. Dúas triplas, unha para cada Anstrúa. Abrindo unha brecha xa no marcador, 5-0. O balón para Arantxa Novo tamén ano pasado non vai a entrar. O rebote de novo para o Seijo Team 2, concretamente para Silvia Lucena, erra de novo Chus Fernández, e Arantxa Novo que vai intentar a súa segunda canasta tripla nesta ocasión sin sorte. Por certo, Paco, arbitra o partido Candela, están na mesa Susana e Carolina. Aí que de momento están pasando absolutamente desapercibido, como debe de ser para os vos suíces, unha cousa que é complicado últimamente neste país. Pero bueno, imos con oso que a retransmisión desta final, o balón para Arantxa Novo non anota. Vamos a ver si xa o Seijo Team 2 son quen de anotar os primeiros puntos. De momento non vai a ser posible porque recupera Arantxa. De novo Asensio non anota, vaise facer co seu propio rebote. Si polo menos Edgar non aseguran o propio rebote vai a ser especialmente complicado, sí, non? Sobre todo polo acerto en la liña de 3, que nesta modalidade vale 2 puntos. Son 3 triplas dos 7 puntos que leva Seijo Team, 6 deles dende a longa distancia. Bueno, pues sigue sin anotar o segundo equipo do Seijo Team, Arantxa Novo, Raquel que lanza, non anota. Ahora sí parece que fortalecen un pouco o rebote defensivo. Xogando para o Seijo Team 2, Silvia Lucena,
pide un bloqueo, non lle fa moito caso, continúa Lucena, o balón para Chus, lanzamento, agora sí, lanzamento para Sofía Berta, bueno, parece ser que foi dun punto, 7-1. Sí, estaría pisando liña, unha mágoa, porque esa canastra, Eric, seguro que lles daba un poquinho máis de confianza. Pois sí, sobre todo porque parece que non, pero sempre anotar unha canasta, neste caso doble, non tripla, pero sempre dá un pouquiño máis de folgos para o equipo para intentar remontar. Voy a xugar intentando achegarse no marcador o Seijotín 2, erra o lanzamento, xa teñen que empezar, bueno, a apurar un pouco as súas accións para reducir as diferencias, non? Sí, co tempo fixado teñen que aumentar un poquinho máis o ritmo, gastar máis tiros, ese rebote gaña todavía máis importancia. Buscar o lanzamento de 2 puntos, agora unha falta moi clara que recibe Raquel Asensio. Ir á liña de tiros libres. A posibilidade de aumentar a diferencia. Primeiro o tiro libre que anota 8-1. Para Patricia Muñoz, recupera Asensio, Arantxa Novo, vai a anotar a nota de Zoom, e isto, bueno, pues que vai collendo cada vez máis cara no conxunto que viste de azul, que está a piques de recuperar de novo. Sí, xa falaba Eric que con Raquel e con Arantxa tiñan moita vantaxe, estáse a cumplir. Canasta de Chus Fernández, que pon o 9-2 no marcador. Volverá a xogar Patricia Muñoz, buscando unha compañeira. Chus, de novo o balón para Silvia, recupera outra vez o Seijotín, balón para Asensio, amaga co lanzamento, opta finalmente pola penetración, outra vez aro pasado, agora non entra. E isto, bueno, pues que vai pouco a pouco achegándose o final, o marcador en 9-2, porque hai un novo erro no lanzamento do conxunto que ten que recuperar no marcador. Asensio, pase de costas, non entra de todos xeitos a canasta. Patricia Muñoz dirixindo agora o ataque do seu equipo. Chus intenta facer sitio na zona, non o consigo, rebote para o conxunto que vai por diante no marcador. E outra vez Arantxa Novo na penetración, pero agora non entra. O rebote para Chus, va a haber falta persoal de Arantxa, a primeira de equipo. Lembremos que aquí o importante son as faltas globais, non as individuais. Sí, explicábalo tú moi ben no inicio da retransmisión. Chegaron o número 7, sobre todo, 7 faltas de equipo e o que marca que aparecen os tiros libres. Bueno, pues aí vai, lanzamento de Chus, canasta de 2 puntos, de 1 punto. Sí, marca a mesa que estaba pisando outra vez, punto, sea a segunda vez que lle sucede o mesmo. Atentísima, árbitro, tanto a retransmisión como o partido. Candela, unha grande. Moi ben, moitas gracias. O balón para Arantxa, agora sí é claro o lanzamento de 2 puntos, pero non entra, de novo rebote, que decíamos antes, vai a anotar sin dificultade agora Raquel Asensio, 10-3. Bueno, pues que cada vez parece máis evidente. Agora a canasta, a ver, agora si marcamos 2. Non, Esta xente, Paco, atentísima. Non hai maneira, de que cantemos unha canasta de 2 puntos do Seijotín 2. Está xente atentísima, case nin se fala neste partido. Non hai moito en xogo, de ser unha final, sí, Sara. Sí, notase, respírase, ademais de tensión. Aquí todos amigos, pero todos queremos gañar, Todos queremos a Xamón. como é normal. Bueno, pois aí vai unha nova canasta. 11-4 por parte do Seijotín.
E agora, bueno, pois a verdade é que isto vai collendo cada vez máis... Agora, lembrome o de Arcadio Silvosa nas retransmisións, en situacións... Ele era sempre moi positivo, non? O Brogan iba ao millor perdendo de 14 puntos, quedaba minuto e medio e dicía «Esto está ganado, Paco!» Bueno, pois isto é un pouco, non? O que temos que dicir agora a xogadoras do Seijo Team 2... Que todavía hai marxe, non? Que mentras non se dá por terminado, o partido hai que estar aí pelexando hasta o final. Erra o lanzamento de tiro libre, Arancha Novo, balón para Chus, o lanzamento é de un punto, agora si o vimos claro porque estaba pisando, pero non entrou. Ahora sí, canasta de 2 puntos, di o árbitro, non nos desminte a mesa tampouco, por lo tanto agora sí foi de 2 puntos. Sí, esas triplas que comentaba Eric, a ver se poden engancharse un pouquiño máis o partido, ainda que agora debaixo do aro a resposta rápida de Seijo Team. Bueno, pois 12-6, non sei canto tempo pode quedar para rematar esta final, pero Pois isto ten que estar rematando, Paco, isto ten que estar xa rematando, 3 minutiños, non? Quedan 3 segundos. 3 segundos, pois entonces xa está todo pescado, vendido, a piques de rematar. A ver, porque, bueno, estos son os 3 segundos de Málaga. Son como os de Málaga. Son como os de Málaga, sí, sí. Madre mía, como se están pelexando, Creo que quedan 3 puntos, non sei se hai reloxo corrido, porque están marcando 3. Como se agarran ese balón, 33 segundos. 33. Vale. Ahora nos colamos. Xa nos parecían segundos moi longos. E como vivimos en algún campo tamén, segundos longuísimos, pois podía ser tamén aquí. Non sei se pasou algunha vez, Eri, isto dos segundos especialmente largos. Bueno, este mismo verán, na selección española, Justa mete unha canasta quedando menos de un segundo, no que lles dá tempo a roubar o balón, que o balón bote, collele e tirar. Entonces, bueno, ás veces pasa. A veces pasa, e a veces é simplemente darlle o botón que está ali un pouco despistado, non? Non é cuestión tampouco de eso, pero sí, a veces pasa. Pítase o final do partido, Paco. Agora sí, chegamos ao remate do partido, cúmplense os pronósticos, a pesares do que decía a nosa compañeira Sara Mejide, como se pode ver, verdadeiro compañerismo, deportividade e saber estar por parte das gañadoras e das perdedoras. E adiante, Sara, falamos con algunha das que gañaron. Vamos a falar cas gañadoras. Que tal? Como estamos? Como levamos este premio? Pues ganar siempre es bien, ¿no? Non hubo entonces demasiada presión. No, y encima jugando con gente de las nuestras, pues te lo tomas un poquito más con calma, ¿no? Pero bueno. Bueno, tedes o xamón para compartir, tedes agora de repente o título, o trofeo tamén para compartir. Claro, o trofeo vai ser un. Como vades facer? Quen o vai levar para casa? Lo guardamos en una sede que tenemos de 3x3 por ahí. Hay que hacerle la vitrina y vamos acumulando, así que genial. Raquel, quedache un pouco fastidiada porque todo o mundo pensaba que ibas levar tío xamón. Ay, pero bueno, es que me meten mucha presión. Sí. No me lo puedo llevar todo. Raquel, moitísimas grazas, noraboa. A vosotros, gracias. Como dicíamos, Paco, deportividade ante todo. Van compartir o xamón, van compartir ese trofeo que además tes diante de ti. Un trofeo que te arranca cunha peana aí de media pelota de básquet, colocado encima o micrófono de Radio Lugo da cadena SER e unhos cascos. Así que, en fin, todo queda na casa para as rapazas do Seijo Team que venceron en este primer torneo 3x3 Seijo Silvosa. Preparados, ahora sí que sí, Paco, xa quentando na primeira pista de novo os equipos masculinos. Vamos a confirmar os dorsais. Se algún dos participantes non está de acordo, que diga agora o que cale para sempre. Por parte de Marcos Cunsins, con número 1 Álvaro Aldariz, con número 3 Marcos Calles, con número 2 Alberto Ares. ¿Estamos de acordo? Estamos de acordo. Por parte de pista roja, Alejandro Carreira o dorsal número 3, John Esmoriso 2, Adrián López o número 1. Está ben? Pois tamén está ben. Neste caso... Damos ok, Paco. Tira pa diante.
Todos, Paco, todos. Paco, di vamos a todos, decir a di todos. E Alfonso Pérez fixeron un gran esforzo por estar aquí. Agradecemos moito tamén. Creo que son os que teñen posiblemente a media de idade máis alta. Sí, solo está Eros para... Sí, para baixar un pouco. E ademais, bueno... A ver, Paco, vamos buscar unhas palabras. Pregúntalle ao adestrador, que é Nacho Fouz, que xa foi cesado despois da última derrota. Sí. Nacho, agardabas esta decisión por parte da directiva? Estou desolado, realmente, porque gañamos un partido gracias a min e non o recoñecen. Bueno, a vantaxe é que hoxe xa non tens que facer peche, sabes, marchas para casa e xa está. Si, iso é mellor. Hai que sacar sempre a lectura. Sinto interrumpir. Gañamos gracias a ese partido que non dixo nada. Bueno, eso pasa máis veces das que parece, E iso que trouxeche desaxuda, que fichachedes a un bo, non? Que de feito viña do outro lado do charco, Sí, certo, pero... Pero o resto nada, desequilibrou a balanza. Un resto nada, un pívot que non xoga dentro da zona, un Arsenio que anda por aí perdido. Eu, con cariño, digo, Sí, con cariño. Se fora sin cariño, verdad? Se fora sin cariño. En fin, sobre todo recoñecemento aos nosos compañeiros del Progreso, porque son os... Están esperando por nós para que empece... Pues que arranquen A final, moitas gracias por esperar. Adiante. Empeza a gran final do torneo masculino. O balón para o equipo de Marcos Cusins, os favoritos aquí para Edgar Paz e tamén para Eric Quintela. Empezan perdendo a súa primeira posesión e será o equipo da pista roja o que terá a posibilidade de anotar os primeiros puntos. Por certo, Paco, 3 árbitros temos na pista. Temos a Candela, a Rubén e a Mateo. Tantos árbitros como xogadores. O balón para o equipo de Marcus, aí precisamente o balón para Calles, a canasta, o primeiro punto para o favorito deste torneo, cando está xogando ahora Adrián López, deixa o balón para Morris, que erra, balón que se perde por la línea de fondo. Bueno, como decíais, Edgar, tamén Eric, o físico pode ser importante nesta final. Sí, falaba Eric que non se ian amedrentar pola diferencia de tamaño, estamos lo vendo, xogando poste baixo todo o tempo, pista roja. Ademais, o clásico gañando aí posición no 4 Eri, facéndose sitio Morris, intentando un pouco máis de Steinbrück, non? Un pouco máis de Steinbrück, e logo que amenaza de Adrián desde fora, que tamén ten moi boa man para que non se poidan pechar moito desde as axudas exteriores. Bueno, aí o lanzamento que non vai a entrar por parte de Adrián López, xogará o de Marcos Cusins. Sí, a arbitraxe vai non ter complicado, nivel de contacto alto nestas primeiras posesións. Bueno, pois aí Calle facéndose co rebote, facendo gala dos seus centímetros, o lanzamento que non entra de Alberto Ares. E agora rebote ofensivo outra vez, sí. De Calles. Segundo punto, 2-0. E intenta agora outra vez dende a zona a anotar o equipo da pista roja, non consigue bo rebote ofensivo de Morris, lanza, non anota, o rebote de novo para Alberto Ares. Lanzamento que non vai a entrar, o rebote para Morris está sendo importante ahora neste inicio, non anotando, pero sí por lo menos recuperando, dando opcións, posesións ao seu equipo. Agora, novo rebote ofensivo, intentará o lanzamento de 2 puntos que non vai a entrar, e o rebote para o conxunto de Marcus, balón, penso que para a pista roja, non? Paco, que intensidade, Sí, que intensidades nesta final. Xa decíamos, partido físico, os dous queren gañar, os dous teñen xogadores capacitados para elo, e vai haber a primeira, non, a segunda falta persoal para o equipo de Marcus Cusins. Sí, pero esta de tiro, esa acción de pasar e cortar, moi ben executada. Non sei que opina Eric. Moi boa opción, porque normalmente termínase con ese pase, corte de devolución, pero Adrián veu outra vez que seguía o corte e deu un pase máis que foi o que provocou esa falta, ese primeiro punto para a pista roja. Chégase o marcador o equipo da pista roja
sacará, por lo tanto, este equipo 2-1 no marcador, todo por decidir neste encontro. Nesta gran final do torneo Seijo Silvosa, o balón que chega ao lanzamento non anota, pero outra vez o rebote para Morris, pero non vai a valer. Esgotouse a posesión. Porque esgotaron a posesión. Xogará, polo tanto, de Marcus. A ver, unha nova falta, terceira xa. Bueno, habrá que ir tamén medindo un pouco porque, bueno, 2 tiros libres a partir da sétima pode ser determinante, non? Un partido de momento igualado. Tremendo tapón agora de Calles. Atoparon a continuación, pero recuperación defensiva de Calles fantástica, impoñéndose na pintura. E agora, ollo, opción casi de canastra adicional. Cuarta nova falta. Sí. Cuarta falta xa do equipo de Marcus. Eri, o tema dos tiros libres hai que ter cuidado, bueno, pues si chegan con esa opción ao final aos últimos minutos. Pois sí, é moi importante, debería a pista roja ser agresivo porque claro, esas faltas que teñen, pois 2 tiros libres, igual que meter unha tripla, sería como se foran 3 tiros libres no básquet de 5x5, así que, bueno, é unha gran ventaxa se le chegas a ter ese equipo contrario en bonus. Bueno, pois a situación é empate a 2 nestos momentos. Aquí os meus 2 colegas que non están facendo valer o seu pronóstico. A pique sai de poñerse por diante. Pista roja, que gran traballo está facendo Morris, por certo, porque no rebote se está impoñendo. Sí, quinta falta. Sei que... Carreira, Morris é o número 2, Paco. Morris, estás facendo menos que Carreira, xa xo digo. Vale, pois aí temos logo a cada un o seu. Morris, vas a ter que facer algo máis para que deixarme quedar ben, Balón agora para Cousins. E agora, para que me dixeron que estaba ben, se aquí podes ver que o número 3 efectivamente Carreira. Bueno, Carreira de novo. Sí. Casi te vou seguir chamando Morris porque antes metías máis, Bueno, agora xogando o equipo de Marcus Cousins. 14 segundos. Outra vez, agora esgota a posesión a segunda, non? Sí, yo que decía Eric dos tiros libres do potencial bonus, porque ao ser un partido de baixa anotación todavía pode gañar aínda máis peso de suceder. No, son 5 faltas, 5 faltas a unha. E a sexta falta, agora de novo... balón que sai da cancha, sai da pista. De Marcos Calles. Sete. Atención. Están penalizando moito o uso das mans, non están moi de acordo os xogadores, pero agora ese bonus, Eric, que pode marcar o resto do partido. Isto é o que ten preparar os partidos coas anotacións de Sito Alonso. Eric? Sí, no... Hai que sacar ahora a pizarra, deixala aí posta, pero bueno, como decíades, ahora solamente 2 puntos e agora 2 tiros libres que van a ser moi importantes, claro. Aí anota o segundo, 3-2, intenta compensar coa canasta de 2 puntos que non entra. O balón para Morris, ahora sí, seguro que Morris o tapón de novo. Segundo de Calles. É o segundo. Sí, protexendo pintura aí. Sí. Está a grada, Paco, moi pendentes de cada canasta, de cada tiro, de cada bloqueo, porque eu creo que é, sen dúbida, o partido que máis en tensión nos está tendo, Bueno, pois como cabe esperar dunha final, Sara. Isto é o importante e o bonito, que haxa emoción e que haxa interese hasta o final e que os 2 equipos estén loitando como están facendo con deportividade, pero desde logo intentando poñer toda a súa parte para levarse este primer trofeo Seijo Silvosa. Carreira intentando facer su sitio
intentando achegarse ao aro, aí ese medio gancho que non entra, o rebote para Calles, lembremos 2 para Marcus, de Marcus Cousins, 3 para Pista Roja, o lanzamento que non entra, o rebote para Morris, xoga con carreira, o balón para Pista Roja que pode... Xogar máis longo, ademais. Claro, Xogar con claro. reloxo, cas faltas. Claro, ademais pode forzar as faltas que lle poden dar aí moitas ventaxe, de novo rebote ofensivo, lanza porque non lle quedaba máis remedio, o balón non tocar a aro e a posesión que estaba a piques de rematar. E atención, Falta, cuidado, peligro. atención porque Unha escordedura no cello, agardemos que non sexa nada. É xente xoven, elástica, ben preparada. Sí, bueno, ademais... Cuidado cas lesións, que as carga o diablo, por favor. Isto a determinadas idades non pasa nada. Sara dicio porque ven Por experiencia propia. Por experiencia propia, isto podría terminar en unha operación de cadeira. Pero aquí non pasa. Bueno, decimos, a Pista Roja curte moito, así que esta xente está preparada. É o que decía. E último minuto de partido. Marcou a mesa, co cal de Marcus Último minuto. Cousins obrigados a anotar. Pois aquí que se escapa a final para os que eran os favoritos de Eric Quintela e tamén de Edgar Paz, os meus non, porque non dixen nada. O balón aí para Calles, se vai a ver... Que loita, Paco, por cada balón, sí. Es que se está a piques de rematar. Aí, Sara, si chegaras á mesa, nos podías ir dicindo os segundos que restan, porque xa estamos no último minuto. Pero ti xa sabes que eu son unha mandada. Tío, que pida seu, Paco, todo o que poida, vou no intentar cumplir. Mira, pois agora mesmo... A ver os segundos que 41 segundos. 41 segundos. A posibilidade de tiros libres para a Pista Roja que podrían, bueno, pois non vamos a meter presión, pero ser definitivos. O primeiro non entra. Agora, ao non anotar os dous, vai quedar unha posible anotación de valor dobre para empatalo. Adrián López, na liña de tiros libres, tampouco anota o gañalo, segundo, pero ese rebote, pero aí está o rebote de carreira absolutamente clave. Na loita polo rebote, o sigue carreira, faise sitio, o lanzamento, non, de novo para carreira, lanza, anota. Atención, 2-4. Sí, obrigado a anotar valor dobre agora de Marcos Cousins e as faltas que falaba Eric que poden gastar. Ainda teñen moitas faltas por gastar, é a terceira, quedanlle 4 máis. Bueno, con poucos segundos por diante, rebote de novo para carreira. Isto vai collendo co or vermello da Pista Roja. Aquí temos a Morso que teñen que pedirlle disculpas ao rematar, porque estuve cambiando Oye, ese roubo, Paco. De falta novo inmediata a falta. para evitar bueno, Eri, moi inteligente agora. Pois sí, como decíamos, o bonus era importante, e agora, aproveitando que non estaban eles en bonus, usaron esta falta para parar o reloxo. Bueno, pois non deixa lanzar de 3. Lanzamento que tampouco permite agora a Pista Roja. Sí, queixanse de que non lles deixan prácticamente poñer o balón en xogo, pero claro, todo o mundo quere evitar esa anotación de valor dobre. Pois o anotan de 2, o non hai opción. Canasta! En 3 segundos. Canasta para empatar o partido, de 2 puntos para empatar o partido. Ponse complicada a cousa, Paco, ponse apretada a cousa. Rematou o partido ou non? 2 segundos, creo. 2 segundos, Quedan 2 segundos. Lembremos que se hai prórroga, o vencedor se decidirá por quen anota a primeira canastra. Está agora o árbitro explicándolles por que pitou falta, non hai acordo, eso pasa sempre cos xogadores e os árbitros. Hai que deixar sacar. Pero vamos respetarnos todos hoxe. Pois aí temos o lanzamento a falta de 2 segundos, non entra. Bueno, pois aínda parece que quedan segundos, Sara, esos segundos. Pois anotou. Ya non hai tiempo, Paco. Ahora el primero que marque 2. Ah, xa estábamos na prórroga. Vale. Pues entonces rematou o partido porque anotaron de Marcos Cousins unha tripla. Ahora mismo acaba de rematar. Valor dobre. Anotar esa canasta. Final do partido, aínda que non hai acordo entre os xogadores, A ver o que deciden os que hai colexiados. dúbidas se era prórroga ou rematar o partido. Ten que ser a mesa quen o marque. Dice Mesa que eles xa avisaron, Non poñerse nerviosos.
A ver se a decisión Sí, pita o final de partido. Final do partido non. Acuden os colexiados á mesa e se decidirá. Non todas Cuidado, Paco, porque agora mesmo hai na mesa conversas por unha hai posible prórroga ao final, confusión. Paco. Cuidado. Por eso imos Cuidado. esperar. Eric, espero que non teñas xantar, porque igual hai prórroga. Non sempre en Lugo as Porque o que decisións están así longas comentando- na mesa terminaron de bon xeito, esperemos que aquí sí. Sí, home, sí. A Sí, ver, aquí seguro. todos somos amigos, vale? Bueno. Vámonos todos pouquiño a pouco tranquilizar Vai haber e prórroga que porque decidan o, os árbitros. o marcador volve a estar en 4-4. Claro. Por lo tanto, hai prórroga e a prórroga a levará o equipo que anote a primeira canasta. Pois aí está onde está o kit da cuestión, porque o equipo de Pista Dos Roja puntos. Old School A ver, que me dicen. recriminaba que era para eles. Pregunta aí, o por balón, favor, Sara, que na prórroga se é 1 punto, 2 puntos é o que gaña. Teñense que poñer de acordo primeiro. Tamén eles, joder. Pois sí que estamos ben. Eu entendo que para eles é unha situación complicada, pero bueno, eu creo que como espectadores estamos disfrutando destes vamos destes a- momentos de tensión. A prolongar a situación. A ver si temos claro que é o... Que é algo inédito, Paco, que está pasando aquí, eh? Sí. É que é algo inédito. Din por aquí, descarao, que é algo inédito. Bueno, Descarao. Está dicindo Pois, os árbitros, eh? sendo en memoria de Seixo Silvosa non podía ser de outro xeito. Tiña que haber algo absolutamente inédito, eso teño claro. Agora mesmo están os árbitros e a mesa intentando sacarse de dudas mutuamente. Vale. Vale, temos agora mesmo dúas En caso de situacións que entre esto dous equipos. se prolongue en Google normas 3x3, Sí, chat GPT. A ver, non ten Claro. alguén aí un chat GPT, unha cosa... Ollo, vai que falar conste- árbitro. A ver, Candela, todo o mundo escoitando a Candela, vale? Vale, el error es corregible, por lo tanto, el saque al principio lo ganaron por moneda los de color negro, por lo tanto, el de la prórroga les corresponde a los de color rojo. Independientemente, aquí que se me quejan de lucha, la lucha no es como en 5x5, la lucha siempre la tiene la defensa independientemente del momento y independientemente del cuándo. No hay flecha. Aquí no hay flecha, entonces no es visible, no hay flecha. Entonces, el problema fue que mis compañeros no lo entendieron bien. Se entendió, ¿verdad? Pero es que ahora lo vamos a hacer bien. Entonces, se tiene que seguir, el error es corregible, sacan los rojos y volvemos a empezar la prórroga. ¿quién gana la prórroga? ¿Quién gaña? ¿Quién gaña? ¿Quién gaña? Candela, por favor, ¿quién gana la prórroga? Ahora mismo sabemos que se vai volver a retomar a prórroga, que sacan os vermellos e quen gaña a prórroga. El primero que meta 2 puntos. O primeiro que meta 2 puntos. Es decir, el primero que llegue a 6. Ok? O primeiro, Aclarado, primeiro que que chegue chegue a 6 na mesa, porque agora mesmo estamos 4-4. Perfectamente explicado todo. Moitas gracias, Candela, non hai nada como saber. Aplauso para Exactamente. Candela, aplauso para todo o Moitas colectivo gracias. arbitral, que esta final non está sendo para nada sinxela, Paco, eh? Non, tremenda, para ser a primeira vez que facemos un 3x3 xa non chega. Sí, o xa A te digo. verdad. Pero bueno, aí vamos ca prórroga, van a sacar o equipo vermello e repetimos o mismo, Eric, Edgar, aquí o físico foi o que mandou, durante todo o partido, máis co lanzamento exterior. Sí, pero ahora o bonus pode ter moita importancia. 8-4 nas faltas, se chegan ás 10 eses tiros libres e máis posesión, son importantes. Edgar, si ti como adestrador foras o adestrador do equipo vermello buscando faltas, non? Sí, eu creo que o plan de partido que prepararon de ser físicos, duros, balón interior, pues está saindo ben, van a seguir por aí. Bueno, pues aí Lo que o directo temos... unha penetración para empezar. Aí temos xogando o equipo vermello, intento aí de carreira que non entra, segundo esforzo tampouco, o rebote, novo rebote ofensivo, carreira debaixo do aro, recibo tapón Terceiro de Ángel tapón. de Marcos Calles, perdón. De novo carreira, bueno, pois unha e outra vez intentando a canasta, que esta vez anota a 1 punto está o conxunto vermello de conseguir a victoria. Calles vai a anotar empate a 5, o que meta gaña. Agora xa non Tempo hai... morto. Vamos a tempo morto. Sí, Ahora pediron tempo morto xa os non hai vermellos. discusión. Tempo morto. Non hai moitas instruccións, máis ben se está recuperando oxígeno, Temos todo claro, non? Agora mesmo como se vai desenvolver, non? O que meta gaña. Queren preparar esa última xogada que lles poida dar este primeiro torneo. Iba a dicir unha cousa, Paco, que isto acaba de facer Candela, eu creo que se debería intentar levar a ACB,
que de vez en cando salisen os árbitros, explicasen as xogadas e mandar a tranquilizar un pouco a todo o mundo, Algún llevas a meter en un bo problema. Bueno, é o que hai tamén, No, pero... Estamos completamente de acordo. Dixo Candela, explicouno tranquilamente, con educación, os dous equipos, é o que hai. Parece moito de Kings League isto, non? Falando Sí, cos sí, árbitros, sí, podemos sí, poñer sí. aquí a repetición se queredes tamén. Bueno, tampouco te columpies que non si temos tanto este nivel, Bueno, camiño de Ibai ya nos vamos a... Bueno, seguimos. Xa se vai a recuperar o xogo. Lembren o que meta gaña este primer torneo Seijo Silvosa. O balón para Morris, anota. Pista roja de School. Xa o sabías ti, Paco, xa o sabías ti. Temos os primeiros gañadores do torneo Seijo Silvosa, e non é outro máis que de Marcus Cousins, pero para ello tuvieron... Vamos falar co capitán, Perdón, a ver. pista roja. Morris, capitán, que... Non, Morris Ahora vas non, quedar de Morris. Carreira. No, ten que quedar de Morris. Carreira. Ahora non me cambies tamén a min, Carreira. Bueno, que? Bien, ¿no? Porque está... Gañachetes, pero hai 5 minutos non estabas así de ben, Hombre, a ver, yo creo que fue un... Es que te comías a la mesa, Claro, hombre, claro, es que, joder. Quiero decir, las reglas dicen que sacas primero o pierdes y luego sacas en la prórroga. No puede ser que saquen primero y luego saquen en la prórroga. Bueno, que estamos vendo que vos tomastes moi, pero que moi en serio este 3x3. Pues mira, los torneos de veteranos siempre, yo se lo digo a los árbitros que son chavales, que siempre lo más complicado, porque nos damos caña a tope, pensamos que estamos en la juventud y queremos revivir viejas glorias. Viejos momentos, ¿no? Nos damos caña a tope, somos los peores de arbitrar. Oye, puxemos en valor moito a explicación que deu Candela, porque creo que nestes momentos, cando pasa algo así, pues tamén é de agradecer, non? Pues mira, eso lo podían adoptar también en las ligas grandes, que en otras ligas de Estados Unidos se hace, que el árbitro a veces le explica a la gente lo que está pasando, porque la gente muchas veces no sabe lo que está pasando. Si no sabes muy bien las reglas o no sabes lo que hablan entre el árbitro y los jugadores, nunca se sabe. Entonces eso se podía implementar también en otras ligas, no venía nada mal. Pois noraboa, e agora eu vou chamar os dous equipos, tanto feminino como o masculino, para que nos acompañedes a esa tarima. Temos un trofeo para vos, para os segundos clasificados tamén hai medalla, así que vinde por aquí, vayamos a poñer música, e agora sí que sí, vamos facer entrega destes premios, destes recoñecementos por participaren neste primeiro torneo, neste primeiro 3x3 Seijo Silvosa. Aplauso, por favor. Facemos entrega ás segundas clasificadas de medallas o equipo Seijo Team 2. Vinde por aquí. Fai entrega das medallas o noso director regional en Galicia, da cadena SER, Mario Moreno. Gato. Vídeo. Noraboa a todas as participantes. Gracias por participar neste primeiro 3x3, neste primeiro torneo. Grazas tamén á vicepresidencia da Deputación de Lugo, grazas tamén ao Concello de Lugo, que hoxe, por certo, pois non nos poden acompañar por esa triste nova do falecemento do concelleiro Pablo Permuy. Continuamos, fai entrega do trofeo ás gañadoras deste torneo 3x3 Seijo Silvosa. Eric Quintela, por favor, Seijo Team, todas xuntas a recoller o voso trofeo. Aplauso forte para elas. Subide, que ainda sacamos aí unha fotiño de familia. Noraboa para esa vitrina dos trofeos do 3x3
do equipo Cris Seixo se vai ese trofeo do primeiro 3x3 Seixo Silvosa. Imos agora ca categoría masculina, unha categoría moi, pero que moi pelexada. Fai entrega das medallas o segundo equipo clasificado a esos causins, esas camisolas negras. Fai entrega das medallas Eric Quintela. O capitán do Río Breogán que lle vai colocar esas medallas plateadas os integrantes deste partido, deste equipo que o deron absolutamente todo até o final. E agora sí que sí, forte aplauso para eles. Tamén o pelexaron, tamén o suaron, reclamaron o que era seu. E a victoria deste primeiro torneo 3x3 Seixo Silvosa para o equipo masculino e para esa pista roja Old School. Fai entrega do trofeo oficial deste torneo o noso director Mario Moreno. Noraboa, noraboa. Aí está esa fotiño de familia con ese trofeo tan chulo, tan bonito. Espero que o gardedes como un precioso recordo dunha mañá que para nós así o é. Para toda a familia de Radio Lugo, da cadena SER, que quería render ese homenaxe a dúas figuras tan importantes para a nosa casa, tan importantes para o xornalismo lucense, precisamente nun ano onde Radio Lugo cumple 90 anos. Esta tan só é unha de todas esas actividades coas que queremos celebrar estes 90 anos de radio, de información e sobre todo de liderazgo na cidade, na capital e tamén na provincia. Graciñas á Fundación Breogán, graciñas sobre todo a FUS por esa implicación dende o primeiro momento. Grazas a todos os colaboradores, Vicepresidencia da Deputación de Lugo e Concello de Lugo, esas dúas institucións que si abogaron por este partido, que si abogaron por este apoio e por este recoñecemento a dous grandes da información. Por favor, equipos de Cris Seixo, recordade que tedes por aquí o voso xamón, é importante. Señoras e señores, escoitámonos como sempre no 95.6 da FM, escoitámonos en Radio Lugo na cadena SER, agradecer tamén a Paco Basanta e Edgar Paz que se meteran nesta embarcada. Hoxe quixemos ir un paso máis adiante, levar a radio ás rúas, levar a radio ao deporte. Grazas a todos, grazas a todas e a gozar desta feliz fin de semana. Chao!